Pois pareceme que unha vez máis se acerta, porque son persoas moi representativas da nosa sociedade e que, polo tanto, pois, bueno, na línea que o Correo Gallego pois xa ten sempre emprendido. Me alegro moito dos premiados, pero, bueno, en especial eu tamén teño unha debilidade, non? Como médico, me alegro moito de que se premie o doctor Gestal, porque a súa información foi moi clara, nun momento moi delicado, e que eso tranquilizou moito tamén a nosa poboación. Pois o mensaxe de que somos un pobo acostumbrado a sair de situacións complexas e que nesta situación que acabamos de vivir todos necesitas ora máis que nunca unha xenerosidade para cuidarnos nós e evitar que outras persoas tamén se contaxen, e que, polo tanto, o meu mensaxe ha de ser de que sigamos sendo solidarios. É a mellor maneira que temos para poder salir desta crisis que tanto daño está facendo. Pois eu espero que se consolide o noso autogoverno, que celebramos ora os 40 anos do autogoverno, que o Parlamento siga na línea que ten emprendido desde aquel 19 de decembro do 81, que ahora vamos a cumplir os 40 anos, e tamén me gustaría que dunha vez por todas podamos decir que isto que tanto nos azotou durante estes dous últimos anos podemoslo dar por rematado, e pedir, polo tanto, para que podamos celebrarlo así, a máxima prudencia e a máxima xenerosidade da xente para con todos.